Os partidos que xa concluíron e que, por tanto, podemos ver os seus goles son os que lles vamos a ofrecer a continuación. Mala fortuna para o Racing na Malata, perdeu ante o Bilbao Athletic por 0-2. Adrián Góñiz no 42 adiantaba os vizcaíños. Ollo a xogada do segundo, sorprendente. O disparo de Ismael López, Dano Pau, parecía que continuaba o partido, pero finalmente o asistente indicaba ao centro do campo. Era a sentenza, derrota do Racing por 0-2. O Lugo estivo máis afortunado e remontou nos últimos minutos do partido este gol do Valladolid B. Quique González marcaba no minuto 15. Despois foi moi superior ao conxunto lugués, pero tivo que agardar ata o minuto 88 para empatar o encontro. Losada facía este golazo. Xa en tempo de aumento, un penalti por mans de Sergio. Vaille servir o Lugo para lograr o triunfo. Losada transformaba 2-1 para o conxunto lugués. Vemos algo do máis destacado da xornada, por exemplo, un espectacular partido entre Ourense e Olalín que terminou con 3-2. Ese foi o primeiro tanto do partido. Minuto 37, José Arenas para Ourense. O 2-0, obra de Martín, xa no segundo tempo. En os últimos minutos, 3 goles. No 88, Manu recurtaba as diferenzas para Olalín. Sen embargo, Moisés Poreiro parecía sentenzar no 92, 3-1. Ainda un tanto máis, no 94, David Suárez pechaba definitivamente ese marcador de 3-2 a prol de Ourense. E un apunte para terminar esa volta do Compostela a terceira división e polo tanto tamén o enxogo o conxunto santiagués empatou na casa ante o Vilalonga. Registramos aí ese tanto de Mariño para o conxunto compostelán no minuto 58, un partido que terminou con algunha trifulca que finalmente non pasou a maiores. Empate en San Lázaro entre o Compostela e o Vilalonga.